Para a deputada Rosana Pérez, a Xunta volve a esquecer a comarca do Barbanza nos seus orzamentos para 2023. Segundo ela, hai dous concellos que nin aparecen. Boiro non dispón de ningunha partida específica e na Pobra o investimento que se recolle é mínimo. Exclúen absolutamente ao concello de Boiro. O concello de Boiro, por segundo ano consecutivo, queda borrado dos orzamentos da Xunta de Galiza. Pero non só. Hai outros concellos, como por exemplo o Concello da Pobra, onde os investimentos limítanse a cantidades que son prácticamente obrigadas, que son prácticamente de oficio, como por exemplo as destinadas ao mantemento da depuradora. No ámbito sanitario reclaman máis investimentos para os centros de saúde, ou tamén para o hospital, e que se dé resposta a unha bella demanda desta comarca, como é a dotación dunha ambulancia medicalizada. Tampouco temos noticia dunha bella demanda tamén desta comarca, como é a ambulancia medicalizada para unha comarca, insisto, de moitos habitantes, moi dinámica e incluso con unha sinistralidade laboral polas actividades que se desenvolven, actividades económicas que se desenvolven nesta comarca, moi importante. Nós incluímos unha enmenda de 100.000 euros para esta dotación, para a dotación dunha ambulancia medicalizada. Recollen tamén enmendas para a construción dunha residencia para Boiro, a maiores da que se prevé construir en Ribeira, a adecuación do Pazo de Rianxiño para centro de día ou a reforma integral do CEIP Castelao, en Rianxo. Dende o BNG volve a insistirse en dúas bellas reclamacións súas, como son o estudo para a realización dunha conexión ferroviaria co Barbanza ou a construción dun macropolígono. Despois de 10 anos, ou máis de 10 anos, queremos retomar esta proposta, queremos que a Xunta retome esta proposta porque, á vista do que está pasando, á vista de hacia onde pretende ampliar Ribeira o seu chan industrial, a Pobra tampouco ten, entendemos que sería o momento ideal para executar aquel proxecto que xa existía e propoñemos 1 millón de euros para que leven a cabo os estudios necesarios. O BNG presenta varias enmendas tamén para acometer obras de mantemento e mellora en diversos portos da comarca, como é o caso do de Aguiño, que se retome o proxecto para a apertura de canles no porto comercial da Pobra e se cree unha zona de estacionamento e lecer xunto ao auditorio de Rianxo. Tamén insisten na necesidade de acometer dunha vez o plan de rexeneración da ría, no que se evidencia unha merma importante da súa produtividade.